A Deputación de Pontevedra presentará mañá un plan. En este caso, trátase das novas tecnoloxías e vai dirixido aos concellos. A Deputación de Pontevedra presentará mañá mércores no Pazo Provincial o seu plan EDEPO, de Administración Electrónica para os concellos e para as súas propias dependencias, que suporá un investimento de 4 millóns de euros. No acto que terá lugar ás 10 da mañá no Salón de Plenos presentaránse as liñas xerais do proxecto a representantes de 30 empresas interesadas no concurso que se convocará e que xa saiu publicado no Boletín da Comunidade Europea. A pretensión da Deputación é que nun prazo de 7 días naturais as devanditas empresas poidan presentar as observacións e propostas que consideren pertinentes para que poidan ser recollidas no prego de condicións diante da súa publicación definitiva. O plan EDEPO sairá a concurso dividido en 4 lotes. Un de 450.000 euros para infraestructuras para o centro de proceso de datos e periféricos de soporte. Outro de 1.500.000 euros para a plataforma de tramitación electrónica. Un terceiro de 600.000 euros para desenvolver a estrategia INET e un cuarto de 1.415.000 euros para a digitalización de fontes documentais e gráficas, ademais de audiovisuais. O plan pretende optimizar o funcionamento interno das administracións locais e agilizar a comunicación co resto das administracións públicas. Busca, ademais, un maior contacto cos cidadáns e favorecer a integración en zonas rurais e illadas da corrente de desenvolvemento promovida polo uso das novas tecnoloxías.